Eu quero, bueno, ante todo, quero convidarvos a que veñades ou visitedes a exposición na que eu participo con unha serie de fotografías que representan momentos e lugares do camiño central portugués dende Porto ata Compostela. Esta exposición está aberta ao público ata 1 de abril na Torre da Cadea Vella, aquí, unha torre que hai xusto aquí á beira do río Lima, en Ponte de Lima. Bueno, eu quero agradecerlle a xente que me propuxo facer este traballo na que en torno a 40 fotos destes lugares están expostas nas 3 plantas deste edificio. Bueno, quero agradecer tamén a confianza que tuvo a Asociación de Amigos e Amigas do Camiño Portugués a Santiago por confiar en mí. Foron eles os que me fixeron a proposta. Agradecerlle tamén a toda a xente que me botou a man, en especial a Luz Alonso e a María Portaner, que me acompañaron durante o tempo deste traballo. Traballo que quedei realmente asombrada da riqueza patrimonial que hai dentro do itinerario do Camiño de Santiago, o Camiño Central, que foi o que estudamos esta vez, e o ben cuidado incluso que o ten. E pensar que despois de Tui para baixo tamén hai un Camiño de Santiago no que ao igual que en Galicia, non eres un estranxeiro, un raro que pasa, senón que eres un camiñante. Hai moita tradición xacobea en Portugal, moita, sorprendente. O que non coñeza vai quedar sorprendido. Bueno, agradecerlle á Cámara Municipal de Ponte de Lima, aquí estiveron as autoridades, os representantes deste Concello, desta Cámara, gracias. E tamén agradecerlle á alcaldesa de Xinzo de Limia, tamén que estuvo aquí, que está hermanada con este lugar, e estuvo tamén aquí no acto. Eu realmente estou moi emocionado e moi agradecido. E nada, a vos invitarvos, se queredes, que pasedes por aquí. Gracias. Amigos, amigas, e aquí neste edificio precioso está Galicia e Portugal. Ben, gracias.